الله أكبر الله أكبر. Bizancio, Constantinopla, capital de algúns dos imperios máis importantes da historia. Esta cidade viu caer grandes dinastías e hoxe é fogar de unha increíble cantidade de poboación e tamén unha cidade preciosa e cunha riqueza cultural tremenda. Estamos en Istambul, Turquía, e agora mesmo ímolo a recorrer. E ti, ves con nós. Quédate que empezamos. Alexa, apágate. Efectivamente, como podes comprobar, estamos no aeroporto por fin, nun aeroporto. Imos comezar esta viaxe que nos vai levar por Estambul e pola Capadocia. Empezamos hoxe, aquí imos facer escala en Xenebra e sobre as 7:30 da tarde estaremos en Estambul para pasar este día tan especial. Bueno, como sabedes, nos predicamos moitísimo de ser moi ratas a hora de viaxar, levar as cousas do súper, non sei, levamos mazar, levamos frutos secos, un montón, pero non puidemos deixar de caer na tentación de pedir un par de burritos veganos no avión, e a veces vaise quedar un pequeno homenaje. A ver que tal. Benvidas a Estambul! Pois efectivamente, xa estamos en Estambul, por fin. A nosa intención é pasar, ademais da noite de fin de ano, 4 días máis, visitando todo. Agora mesmo son as 11 da noite e esta noite pois o que imos facer é dar un pequeno paseo, a ver os fogos artificiales e tomar as uvas. Darlle a benvida a este novo ano que vai traer un montón de cousas. Temos moitísimas ganas de redescubrir esta cidade que tanto nos trouxo e tanto lle trouxo esta Canlias que levades aquí máis tempo. Xa sabedes de que vai, pois xa estivemos aquí e nada, coa mesquita azul de fondo. Hoxe medio de vermello. Seguimos esta noite por aquí. A moneda de Turquía é a lira turca, que ao cambio con o euro é aproximadamente por cada euro entre 30 e 33 liras. Isto en decembro de 2023. E como vedes, a comida na rúa pode sair moi barata, porque esta mazorca de maíz vale 25 liras, o cal é menos dun euro. O sea que para nós é increíble, podes te poñer as botas. Faltan escasos minutos para cambiar de ano, así que trouxemos as nosas tradicións por aquí para mezclar un poquillo, mas que tamén vimos a aprender. Así que vimos a disfrutar das uvas aquí e a disfrutar desta semana. Xa está. ¡Feliz 2024! Bo día e feliz ano 2024 desde probablemente a zona máis turística de Estambul, a zona de Sultan Ahmet. É a zona histórica, a zona do centro, no cal pois temos aquí atrás a Hagia Sofia, a Mesquita Azul e outros monumentos que iremos visitando ao día de hoxe. Comezamos. As mesquitas son lugares de culto que transmiten unha gran enerxía vinculada á fe das persoas, pero antes de visitar algunha das 3000 que hai en Estambul, tes que ter en conta algunhas normas. En primeiro lugar, é obrigatorio descalzarse antes de entrar. Tampouco podes entrar en pantalón curto e as mulleres teñen que cubrir a cabeza cun velo. Xa visitamos a Mesquita Azul e nos nosos plans estaba visitar tamén agora a Hagia Sofia e a Basílica Cisterna, pero bueno, como vedes, moita xente decidiu facer o mismo. Hai un montón de colas. Sevinceye kadar dedesinin kucağında Rimler ölmesin diye. Non madrugamos moito, entonces bueno, deixarémolo para outro momento. Entonces, ahora a cambio de planes, imos directos a sumersirnos no Gran Bazar, no famoso Gran Bazar de Estambul.
dicimos a palabra bazar, moitas veces pensamos nesas rúas pequeniñas con especias e demais. É certo que hai moitos bazares que son dese xeito, son preciosos, pero cando falamos do Gran Bazar de Estambul estamos falando dun espazo como as galerías, lugares moi espazosos, con moitísima luz, e a pesar de que hai rúas que son máis pequenas, esta é das máis estreitas, que bueno, é unha máis estreita. É realmente de diferentes tendas, estamos falando de hai especias, hai delicias turcas, hai alfombras, xollería de moito luxo, imitacións, hai un pouquiño de todo, podes encontrar case calquera cousa por aquí. Kilómetros e kilómetros e kilómetros de bazar e bazares dentro de bazares. Ahora mesmo estamos no mercado antigo dentro do Gran Bazar. O sea, se te despistas, vaste perder. Nos empezamos en un grupo de 9, a momentos somos grupos de 3, grupos de 2, esperemos que non moito grupo de 1 porque tampouco temos moi ben como comunicarnos. Pode que te preguntes a que ven este cartel, pero bueno, aquí é moi habitual o regateo. Incluso pues, hai moitas persoas que cando estás comprando algo e ti pues, queres pagar o prezo, que che digan o prezo que ten, que che pidan que regatees, ¿no? Como algo cultural, pero tamén vemos que hai xa moitas tendas que pues, teñen o prezo fixado. No Gran Bazar é unha práctica moi común, o tema do regateo, así que nada, se vides por aquí, ten en conta que probablemente o primeiro prezo que vos dean non vai a ser o prezo final que podes sacar, pero tamén esta posibilidade de que, como a nós non vos guste regatear, vos guste que a xente diga pois o prezo que teñen as cousas. Que opinas ti do regateo? A ver, porque hai tendas aquí que teñen o prezo xa fixado. A min personalmente non me gusta o regateo, non me gusta nada, de feito teño cometido erros na miña vida respecto deso, ainda que entendo que é algo cultural e a veces as propias persoas queren un pouco xogo e como que lles fai gracia. Creo que en xeral moitas veces regatease sobre cousas de artesanas locales de diferentes sitios que entendemos que a súa hora vale menos ou demais, e intentamos regatear como turistas de maneira pouco ética desde o meu punto de vista. Entonces a mí gusta me respetar aos artistas e sin de ningún precio pues, pensar se quero gastar esos cartos deso ou non. Entón eu son unha persoa que non lle gusta regatear, a non sepa que xa me están vendo a cara en plan como o precio que sea o precio ben, que non vou entrar no xogo. Pero iso, cando viñades aquí te den conta que vai haber xente que incluso cando teñades o prezo vos pida que regateedes. Despois na vosa man está, pois, decirlle, mira, dime o prezo do teu traballo e eu vouche pagar o prezo que ti consideres xusto. Ou xogar un pouco, claro, creo que cada unha ten que ir aprendendo. Aí está. Aquí no Gran Bazar xa dixen que eran moitos kilómetros e hai que facer algunha paradiña, e obviamente o té aquí hai o que tomar. Son 20 liras, o cal é moi pouco, é menos dun euro, e o sabor, como sempre, merece a pena. Parece que te estou vendendo té. Obviamente hoxe estamos visitando os lugares máis turísticos, hai un montón de xente, pero un dos lugares que non debedes perder no día de visitar lugares turísticos é a Mesquita de Suleimán. Por moitas razóns, non só porque bueno, é inmensa, ten unhas vistas tremendas, sino porque, bueno, ahora, por exemplo, non está cadrando casi xa na hora dourada, é un lugar para vir, para estar tranquila, escoitar, ver. É o que di Nuria, ter unhas vistas tremendas da panorámica e da cidade que che espera. Agora o que nos queda é pois, unha das partes máis especiais para moita xente que é a posta de sol. Entón, imos ver que nos trae, e desde logo este primeiro día está sendo un pouco raro pero intenso, así que seguimos. Un pouco para ir pechando o día decidimos coller un ferry á parte asiática para poder disfrutar da posta de sol e un pouco da panorámica de Estambul desde este lado. Aínda que está un pouco nubrado, entonces tampouco se pode disfrutar en todo o seu esplendor, pero dá para disfrutar tamén. O ferry tomámoslo coa nosa tarxeta de transporte público que é Istanbul Card, que é super barata, e despois os viaxes valen 17 liras, que é super barato. Entón aproveitámoslo escapando das cousas turísticas de ruta polo Bósforo e demais, que son moitísimo máis caras e, a pesar de que teña unha parte guiada, pois a nós
nós non nos merece a pena. Entón, gustanos moito poder coller o ferry o máximo posible para poder aproveitar toda a maxia desta cidade que está a un e outro lado deste cacho de mar. E agora estamos tamén aproveitando para merendar froita disecada que adquiriu Sergio no bazar, que é bastante típica de por aquí e que nos encanta, que sempre que temos a oportunidade a compramos e non iba a ser menos en Estambul. E para explicarme que é Istanbul Card, que acabo de mencionar, é unha tarxeta de transporte público que se pode utilizar para utilizar todos os medios de transporte de Istambul e realmente moi barato. Bueno, os precios van a ter por aquí, porque realmente non me sei de memoria, pero despois podes utilizar tanto metro, hai un metro que pasa por abaixo do Bósforo, os ferries, o teleférico de Pierlotti, que espero que mañá te contemos máis ao respecto, e demais. Entón consigues a tarxeta e vas recargando como pues, calquera outra tarxeta, non son bonos, senón que vas pasando en cada un dos viaxes. A xente non iba a pensar que iba a ser todo o día flores e alegría e que vos iba a acabar co fundido da Torre da Doncella e xa está aí todos pa casa. É que sei eu que Sergio vos dixo que estábamos visitando as cousas máis míticas de Estambul no primeiro día e que tiña sentido. Día un dedicado ao Estambul turístico. O Estambul turístico. E realmente foi a nosa intención o que fixemos casi todo o día. Pero acabamos de cruzar unha autopista no lado asiático. Sí, non sabemos como e estamos no medio do puerto industrial pesqueiro de carga de todo de Estambul, cruzando autopistas no Andando medio pola da nada. carretera. E podemos vos asegurar que isto non é un lugar turístico. Bueno, non podes facer unha panorámica. Tan, tan, tan. En realidade, como acabamos nós aquí? Pois estábamos dando un paseo e queríamos chegar ao seguinte embarcadero para non volver ao mismo. O que non sabíamos era que estaba tan lonxe. E acabou pasando isto. Entonces estamos a 2 kilómetros dese embarcadero e xa preferimos ir a coller o ferry dese lado, que é Porque moitísimo non máis hai nin bonito, buses, desde Cadicoi. Subímonos a un bus porque parou e dixemos, va, malo será non acabar aí. O señor dixonos pasar, Non díxenos nos que non quixo pagáramos cobrar. nin nada, pero o secreto era que estábamos como a 200, 300 metros da última parada de buses. Entonces nada, camiñar así para cerrar este día tan variopinto e pintoresco. Así que vémonos mañá con máis aventuras e esperemos que Esperemos. igual de estupendas e emocionantes. Boas noites. Ata mañá. Está chovendo e xa choviu bastante, pero eso non nos vai impedir seguir buscando sitios especiais por aquí. Máis de ser un sitio precioso no que disfrutar de arte, na que os gatiños pois son os protagonistas. E de feito, en 2019, cando nos estivemos aquí da vez anterior, aínda era un museo. Non é unha mesquita para os turistas, senón que continúa a ser para as crentes musulmanas. Que ten unha historia tamén interesante, porque a mesquita de Fatih en realidad estaba pensada para ser a mesquita de Suleimán, do emperador.